Esta é a maqueta dunha casa de que vou explicar agora os compoñentes. Comezamos coas cerchas. Esta é unha cercha tipo Fink. Trátase dunha cercha formada por 3 triángulos isósceles que forman unha W. Este é un sistema estrutural moi resistente e eficiente e pode salvar grandes distancias. Pasamos á cuberta. Esta cuberta está formada por un falso teito que soporta a estrutura. Logo, un illamento acústico. Despois, un illamento térmico, que neste caso é fibra de celulosa, que proporciona moi bo illamento, protexe da calor en verano e mantén a calor no inverno. Ademais, a súa fabricación é ecolóxica. Despois temos unha placa USB con aglomerado de madeira, unha membrana drenante para repeler a auga e evitar filtracións, un rastrelado con listóns de madeira para soportar o recubrimento externo e, por último, o recubrimento externo, o que se ve dende o exterior, en este caso de pedra.